sentir o pedal, a cruzo ando en marchas, pisando y es en sentir o pedal, a cruzo ando en marcha. Rumbamba, rumbamba, con el aire me voy mamá. Rumbamba, rumbamba, con el aire me voy. Rumbamba, rumbamba, con el aire me voy mamá. Rumbamba, rumbamba, con el aire me voy. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la
Se toca la pandereta que luego a Madrid, se toca la pandereta que luego a Madrid, se toca la pandereta que luego a Madrid, también se hace la burla do que fai de min. Se toca la pandereta que luego a Madrid, se toca la pandereta que luego a Madrid, se toca la pandereta que luego a Madrid, también se hace la burla do que fai de min. Rumbamba, rumbamba, con el aire me voy mamá, rumbamba, rumbamba, con el aire me voy, rumbamba, rumbamba, con el aire me voy mamá, rumbamba, rumbamba, con el aire me voy. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, seguindo aire que zoas en evitar o movimento, seguindo aire que zoas en evitar o movimento, deixou marcado o camiño aí si derrapando no cemento, deixou marcado o camiño aí si derrapando no cemento. Rumbamba, rumbamba, con el aire me voy mamá, rumbamba, rumbamba, con el aire me voy, rumbamba, rumbamba, con el aire me voy mamá, rumbamba, rumbamba, con el aire me voy. Bo día a todos e a todas e benvidos, porque xa estamos aquí nunha nova Final Four despois dese descansiño de Semana Santa e demais, que esperamos que descansardes todos moitísimos, porque veñen unhas semanas, bueno, a todo tren, diría. Comezamos esta Final Four infantil, como vedes, bueno, estamos aquí xa a primeira hora da mañán, preparando todo. Vemos aí a xente do club participando no tema de organización, porque claro, vais a montar un auténtico espectáculo. Aquí, mira, tedes mesas, bueno, para tomar algo todo o tempo que irades, pero non esquezades ao que viñamos, aos partidos. Así que, bueno, imos entrar porque xa temos os primeiros dous equipos que están no seu quecemento, saindo a pista e demais. Así que, bueno, imos pasarnos por aquí para que vexades como está quedando os retoques finais deste pabillón municipal Javi Díaz. Bueno, temos aí uns dos equipos xa quecendo, os adestradores, o colectivo arbitral xa preparado. Tamén temos, bueno, a tenda tamén está da federación, está arriba, tamén temos cantina por ali arriba, pero claro, que estamos ultimando os detalles. Temos os rapaces do Valinox Novas, que xoga despois o equipo infantil masculino, tamén por aquí, que bueno, agora os vedes aí sentados e falando, pero estiveron colaborando moitísimo. Bos días, rapaces! Bos días! Ui, que claro, a cámara aquí impón bastante na categoría. Tamén temos, mira, xa a xente entrando ali nos temas de entrada e demais, que sei o acceso que ten o público para acceder a esta Final Four. E nada, vou tirar un poquinho de chuleta porque, claro, que teñamos claros os horarios, e que o primeiro partido é hoxe ás 10:30, segunda semifinal infantil feminina ás 12:15, sí, correcto, e 4:30 e 8:30, vale? Recordamos que hai un partido senior masculino por o medio, de categoría infantil masculina, 4:30 e 8:30, así que nada, temos, bueno, o día repleto de balonmán aquí nesta Final Four infantil, masculina e feminina no pabillón municipal Javi Díaz, no Rosal. Así que nada, nun ratiño xa comezamos. Bueno, bos días de novo a todas e a todos. Estamos aquí case ás 10:30 da mañán para empezar esta primeira semifinal infantil feminina desta
Final Four aquí no pabillón Javi Díaz, no Rosal estou con Carlos Menduiña, con Miguel Monteagudo, estradores do Gaspo Occident Balonmán Cangas e do Cisne Oma Arquitectura. Carlos, Charlie, comenzamos contigo, quinto clasificado da Liga Ouro Infantil Feminina. Bueno, un partido que promete, porque -3 na ida, derrota, e máis un na volta. Aquí pode pasar calquera cousa. Sí, como diste, pode pasar calquera cousa. Ao final vai ser un partido moi reñido, tamén dependerá un pouco dos nerviosos que salgan as rapazas, pero moi confiado de que van a dar todo o que poden, polo menos deixar todo na pista e que estemos orgullosos do traballo feito. Partido que abre esta Final Four, o primeiro partido sempre se notan eses minutiños de nervios e demais. Como ves as rapazas? Eu miro as moi concentradas, veñen con moitas gañas de poder demostrar o que son elas, a partir de aí demostrarán todo, darán todo na pista e que teña que pasar o que teña que pasar ao final. Ao final unha Final Four, aquí o que dicimos, pasa calquera cousa. Miguel, no voso caso, sextos clasificados desta Liga Ouro, Cisne Oma Arquitectura, contanos, porque claro, un partido derrota, outro partido victoria, isto é unha Final Four. Bueno, a ver, pode pasar calquera cousa. Vou dar un dato. Na fase de clasificación, nos inicios, alá polo mes de agosto, con este mesmo equipo perdimos 14-30, creo, 31, 17 goles, non? Eso que mostra que, bueno, a evolución do noso equipo é evidente, nos chegamos con moitísimas ganas, a tempada un partido foi para cada un dos equipos, vai ser moi competido, eu espero que nos podamos disfrutar, porque isto realmente é unha festa, a realidade é que son unhas rapazas moi novas e que os nervios son realmente o que van a marcar o partido. Inda por riba, nós chegamos aquí cunha baixa de última hora que xa o noso plantel é moi pequeno, moi reducido, pero que, bueno, a rapazas xa dicemos, iso dalle máis épica a este tipo de partidos, pode pasar calquera cousa, e eu espero un moi bo espectáculo. Pois nós tamén, o que ti dis, Miguel, isto é unha gran festa do balonmán, así que moitísima sorte aos dous, e comezamos aquí esta Final Four infantil feminina co Cisne Oma Arquitectura e o Gaspo Occident Balonmán Cangas. Comezamos! Moi bons días e benvidos ao pabellón Javi Díaz do Rosal para dar comenzo a Final Four da categoría infantil, comenzando nesta mañán de sábado cos encontros da categoría infantil feminina. Momento de coñecer os conxuntos participantes. Así que vamos a dar ya benvida ao equipo que xogará como visitante o Cisne Oma Arquitectura. Momento agora para que entre en pista o conxunto que xogará como local, o Gaspo Occident Balonmán Cangas. É momento tamén para recibir o colectivo arbitral encargado de dirixir o encontro.
Ya cas protagonistas na pista. É momento de coñecer os integrantes de cada un dos conxuntos. Así que vamos a coñecer as integrantes do Cisne Oma Arquitectura. Co dorsal número 2, a súa capitana Inés Casal. Número 4, Vega Hernández. 5, Sabela Carrera. 9, Carmen Picayo. 14, Paula Romero. 15, Catalina Mata. 12-6, Antía Lafuente. 12-7, Laura Fariña. 12-8, Irene Gay. 22, Sofi Rodríguez. 32, Sofía Buceta. Adestrador, Miguel Monteagudo. Axudante, Pablo Casal. E oficial, Toño Lafuente. Momento para coñecer as integrantes do Gaspo Occident Balonmán Cangas. Comenzamos co dorsal número 27, a súa capitana, Sara Fernández. Número 7, Iria Cancelas. 9, Ana Iglesias. 11, Estela Bastón. 14, Claudia Malvido. 24, Lara Gallego. 28, Diana Iglesias. 34, Sofía Paz. 37, María da Costa. 39, Necane González. 68, Carla Bernárdez. 69, Elena López. E 86, Noa Otero. Adestrador, Carlos Menduiña. E oficial, Lucía Martínez. Dirixirán o encontro as colexiadas Iria Rivera e Ainhoa Rodríguez, auxiliadas na mesa por Laura Vázquez e Ana Rodríguez. Exercerá as labores de delegado federativo Alberto Rodríguez. Sen máis, damos comenzo ao protocolo da Federación Galega de Balonmán para dar inicio a esta primeira semifinal da Final Four infantil na categoría infantil feminina. Y no sé si alguien quiere comentar algo más. Bos días, que tal? Benvidos, benvidas a canal de YouTube da Federación Galega de Balonmán para esta segunda das Final Four desta temporada 25-26
la categoría infantil, comenzando con esta infantil femenina, esta primera semifinal que vai a enfrontar, como ben dicía Katy ao principio do partido, ao Gaspo Occident Balonmán Cangas e ao Cisneoma Arquitectura. Aquí, como sempre, para levar a emoción do balonmán. Que tal? Mira, José, temos a mala sorte de que poñedes nos caras outra vez. Mala sorte, Charlie? O boa, porque, bueno, vamos a recordar aquí a xente que na Final Four anterior fixéranos un reto. Sí, E sí, no sí. día de hoxe, Vamos ese reto, cumplila, vamos a cumplilo. Vamos cumplilo, sí. Pero van a ter que esperar os partidos de despois, ¿no? Sí. Non vamos a desvelar máis, pero sí, aí o reto non lo lanzaron e collémolo. Aí tedes sobreimpresionada a alineación do equipo do Gaspo Occident Balonmán Cangas, o equipo que vai a actuar como local no electrónico do Javi Díaz do Rosal, un día precioso, o que nos recibiu aquí no Rosal, Charlie. Home, tiñamos todo preparadiño xa tamén, Sí, non, vos A verdade é que falamos aí, como se decía antes, ¿no? Falamos con Pemán, solucionouse todo. A verdade que temos un fin de semana envidiable para xogar este encontro. E dende agora, dende as 10:30, retrasouse un pouquiño o inicio. Bueno, nervios, non, das rapazas, posta a punto de todos os componentes desta retransmisión para, bueno, pues para dar comezo a unha xornada de balonmán que rematará sobre as 10 da noite, máis ou menos. Sí, o sea que se nos vai a alongar un pouquiño, porque o balonmán manda aquí no Rosal e vaya que si manda. Veremos como chega aquí o meu compañeiro Charlie, sobre todo de derradeiro partido da xornada, porque vai ser a interrumpir e de que forma esa tarde para él, pero bueno, aquí estamos para apoiar, faltaría máis. Primeiro ataque do Cisneoma Arquitectura e o primeiro gol xa de Carmen Picallo. E vemos tamén a declaración de intencións por parte do Cangas, neste caso, que vai salir con esa defensa 3-3, característica súa de categorías inferiores, en categorías de base. E bueno, con un par de xogadoras tamén moi interesantes, como Estela, que vai a recibir aí o balón agora, o balón que ten agora mismo ela. E bueno, tamén Sara, xogadoras, ambos equipos teñen xogadoras moi novas e tamén xogadoras que disputaron Campeonato de España, así que iso vai a ser seguro que determinante, ¿no? Para manexar os nervios nunha das Final Four, que é a que máis nervios ten de seguro. Que ben se vai nese xogo entre liñas, a parada, primeira parada xa da portería do Gaspo Occident Balonmán Cangas, a parada de Ana Iglesias, nese lanzamento que tentaba a zurda do Cisne, Irene. E aí vamos a mirar ese primer gol de unha das xogadoras que de seguro vai a marcar diferencias nesta Final Four, como é Sara. E pola contra acabamos de ver ese lanzamento de Irene, que é outra das xogadoras que vai marcar esa diferencia. Falábamos antes os compañeiros do Cisne, que teñen mitad e mitad, ¿no? O equipo que é mitad infantil, mitad levín, e iso, pois, bueno, pode lastrar un pouquiño mellor. E a primeira exclusión xa do partido, que chegou tamén aí para as xogadoras do Cisneoma Arquitectura. Unha defensa forte agora nesa superioridade do Balonmán Cangas. Buscando Inés, quería conectar aí entre liñas, ven a defensa de novo do equipo do Cangas, subindo xa ese balón sin botes, fantástica, heroíno o pase, non conseguiu no domar a súa compañeira, vai novamente buscando ese lanzamento, balón que se vai ao pau de Lara. E a Pablo, que aínda que estaba agochado, vamos a anotarlle o primer tiro de cabeza de todas as Final Four que miramos, Quedalle anotado, sí. Aquí sabemos que temos estadística secundaria en todas as Final Four. Aí vai Inés Casal buscando un apoio, atopando na súa compañeira. Erro novamente, segunda perda do balón do Cisne. Ven a contra, tratando de castigar e castiga o Cangas. Conseguindo o segundo gol Sara e poñendo o 2-1 no electrónico. E ademais, apretando moi ben, sobre todo as xogadoras que defenden a segunda liña do 3-3 o pase ás extremos. Vemos aí Irene que gana de novo cara fora, agora sí. Ese gol para por o empate no electrónico. Minuto 2:30 desta primeira metade. Arrancamos con forza, Alberto? Sí, aquí sin tempo que perder. 4 goliños en 2 minutos e medio deste primeiro partido, desta primeira semifinal. Xa se dispón a recuperar a xogadora excluída o Cisne, buscando esa superioridade todavía, buscando a penetración aí por parte de Lara. Ben defendida polas xogadoras do Cisneoma Arquitectura. Novamente Lara iniciando. Sara directo cara a esquina, buscando ese lanzamento. Ben localizado arriba. E o gol de Estela. Estela, que temos que recordar que é unha xogadora infantil de primeiro ano.
Apunta moi ben esta xogadora, Apunta maneras, apunta, sí señor. Aí o Cisne querendo recoller ese balón, e recolle Sofí, apoyándose en Inés Casal. Quería buscar a su compañera Catalina, que está actuando de pivote ahora mismo. La defensa muy arriba del equipo de Mendu. Buscando aí ese lanzamento, vai a conseguir outro gol do Cisne, novo gol de Irene Gai, que está aproveitando moi ben eses desdobramentos. Están topando moi ben, Sí, na está liña. facendo moito dano. E máis, eu tamén iba a dicir que o mellor tamén podía aproveitar Monteagudo, que seguro que vai facer no transcurso do encontro, de sacar ao lateral dereito para aproveitar máis esa axilidade que ten a boísima xogadora do Cisne. Vaya finta Pero- de Lara, qué velocidade, qué potencia. Que ben. E o cuarto gol do Balonmán Cangas. E vemos aí como esa pivote empeza o pase, va. Que ven aí Inés, e de novo Irene, ahora parada outra vez. Nova parada de novo de Ana Iglesias. A segunda parada de Ana. Está moi ben plantado o conxunto do Cangas ahora mismo a nivel defensivo. Bueno, que a porteira axude é un plus máis, Pues veremos si sigue esa racha de porterías que vivimos na anterior Final Four, na de Xuvenis, que o protagonismo foi total das porterías. Aquí vai a ser un pouco máis complicado, non? En infantiles sempre tenden a que xogadores e xogadoras sexan os protagonistas. Recordamos que o MVP da Final Four do ano pasado levou unha xogadora de Cangas que xogou moi ben a pasada Final Four, Carla Melón, que foi a xogadora que en la LIN levou aquel MVP. Ahora de novo Estela. O gol de novo de Estela Bastón. O segundo gol xa para Estela. E vemos a Mendu dándolle todavía máis intensidade dende o banco o seu equipo. En Inés, defendida. Moi ben por Sara, Y de nuevo iniciando. Inés buscando cara al lado izquierdo. Va Irene nuevamente. Y ahora ahí sí, vamos. de nuevo. Terceiro gol de Irene Gai. Que todos os goles que meteu os fixo gracias a esa finta de brazo ou finto punto débil. En canto cambie tamén un poquinho esa finta de Sala cara ao centro, vai a por todavía en máis problemas se cabe a boa defensa que está facendo o Gaspo Cide en Balonmán Cangas. E mentras miramos tamén o Cisne, que non fai un 3-3, pero sí un... Que venga ahora Estela outra vez, por favor. De manera de martillar ahí esa portería. Estela Bastón nuevamente. Terceiro gol de Estela. Dende ese extremo dereito. Irene recibiendo nuevamente con espacio, imprimiendo y velocidad, escapando da súa defensora. E outra parada de novo de Ana Iglesias. E aí vemos que ese balón vai de banda, por lo que vai a ter que sacar o Cisne de novo. Buscando un apoyo agora. Esa segunda liña do Cisne. Inés Casal quería penetrar, está moi ben defendida de momento durante todo o partido por Sara. Non hai quen de sair desa defensa correosa que lle está facendo Sara. Moi ben aquí as axudas por parte neste caso de Diana Iglesias. Vemos aí que ese golpe franco ten que sacarse dende onde indican as colexiadas. E aí, bueno, vamos a ver esa envergadura de Sofi, non. Pero o balón que vai cara Inés Casal, de novo Carmen Picallo co balón, continúa a xogada. Sofi buscando unha penetración, unha finta que non chega. Nova recuperación de balón Que ben. do Gaspo Occident Balonmán Cangas, correndo de novo. E outra vez nesa transición rapidísima. Outro gol de Sara. Vamos a decirle a todas esas personas que nos están viendo, porque de seguro que diferentes rapaces e rapazas da categoría infantil están mirando o partido, ou xente que ven agora ese robo de Estela. Que ven Estela, a falta que ten que facer Sofí para evitar a progresión de novo. E decíamos que é unha categoría na que nos vamos a encontrar moito pisando, moitos pasos, sobre todo nos primeiros tramos dos diferentes encontros, ademais de, bueno, propiciado polas defensas un poquinho máis abertas que nos encontramos nesta categoría, non? Aquí recordamos que están Que prohibidas ven. as defensas mixtas. Priorizan sobre todo as defensas abertas en moitos dos equipos, sobre todo nesta categoría. Ves aí, chega o primeiro tempo morto do encontro que ten que solicitar Miguel Monteagudo con ese 7-4 no electrónico. Escoitamos a Miguel.
Va, calma, calma. Vamos a pensar lo que estamos haciendo mal. Nos están ganando lo que ellas quieren hacer, que es defensa arriba. No necesitamos pases en horizontal. Sofía se va a ir al pivote. Sale Cata arriba y jugamos las tres jugonas. Jugamos Carmen, Inés e Irene. Jugamos en primera línea. Sofía rápido al pivote. Sofía, no te agobies. No pasa nada. Sabemos a lo que juegan. Están haciendo la defensa alta. Nosotros atacamos por los exteriores. No os olvidéis. Calma, calma. Tenemos tiempo para meternos en el partido. Sofía, no hay más pérdida. Carmen, hay que coger responsabilidad. Vale, Irene, Inés, Carmen y Cata. Acabáis el partido vosotros. Vale, va. Grito. Sí, va. Sí, No, hacemos el bote, lo estamos tocando por nada. Gritamos, sí, se puede. Ahí las verbas de Miguel Monteagudo, tratando de zafarse de esa defensa que se está haciendo asfixiante por momentos do Balonmán Cangas. Tamén é certo que cando consiguen conectar con esa segunda liña, sobre todo no lado dereito, por parte de Irene, coa súa habilidade capaz de enfrontar ben un contra un e atopar ocos. E que ademais, o dixo moi ben Miguel, non? Esa defensa do Gaspo Occident Balonmán Cangas está moi adiantada, hai moito espacio entre liñas, iso propicia que se roba o seu balón. Tes un contraataque prácticamente asegurado, pero no caso de non ter esa sorte, tes moitos problemas para despois que se realicen as cadenas de axudar, non? E agora, pois, ese cambio que apuntábamos nós, non? Dende aquí de sacar a Irene para que se fije un poquinho máis a defensa con ela, mentras, bueno, moi ben agora Carmen intentando filtrar ese balón para, bueno, buscar esas pequenas aportacións. Xogando agora con dos pivotes, equipo do Cisne Alma Arquitectura, buscaba aí Carmen esa penetración, ben a defensa de novo do Balonmán Cangas. Inés conectando aí coa súa compañera, con Catalina, non conseguiu domar o balón. Vai haber novo golpe franco a prol do Cisne Alma Arquitectura. Carmen novamente con Inés Casal con espacio buscando cara afuera, esa finta de brazo, lanzamento e o golazo de Inés. O primeiro gol de Inés Casal, poñendo 7-5 no electrónico. Quería conectar agora aí Sara directamente con coa súa compañera, con Estela. Non conseguiu ese pase, a perda de balón do Gaspo Occident Balonmán Cangas. Primeira perda de balón agora para o Cangas. Catalina querendo zafarse da defensora, consigue o gol agora novamente Catalina. O primeiro gol de Catalina Mata. Hai que repetir ese lanzamento. 7-6 xa no electrónico, camiño do minuto 10 deste primeiro tempo. Partido de momento eléctrico. Iniciando de novo. Ben Sara buscando esa finta, balón cara al lado derecho, boa penetración. E o gol que consigue o Balonmán Cangas. Poniendo oitavo gol. O gol que conseguiu agora Sofía Paz. Aí está Irene, escapa, se lleva o balón a Inés. Lástima, cuarta perda de balón do equipo do Cisne. E agora casi o consigue recuperar, pero queda o balón novamente aí a Sara e o cuarto gol xa de Sara. Sí, porque ademais ese pequeno cambio de sacar a Irene fora lle está costando un poquinho máis agora o Cangas, porque tamén están, a pivote está como se fora esa carta primeira liña e lle está tamén dificultando, non? Sobre todo os cambios de oponente e todo. Un poquinho tiña que recibir un pelín máis en carreira os xogadores do Cisne para intentar, non, desbaratar as intencións defensivas do Balonmán Cangas. Bueno, Sara que le vamos apuntando desde o minuto 0, Ui, vaya finta de xiro aí de Irene, non foi quen de engatillar despois. Pero sí que ese cambio no ataque con ese doble pivote que está facendo agora o Cisne Alma Arquitectura está lle dando un poquinho máis de rendemento en canto a circulación de balón. Irene amagando, buscando esa finta, lanzamento, vai a haber golpe franco, a sacar aí a man novamente Ana. Está usando desa finta do débil Irene. Volvemos a repetirlo, además ten moi bo lanzamento exterior, esta xogadora, e tiñamos que intentar que se soltara, non? A ver se miramos algún lanzamento dende fora, que ven agora Inés cara esa zona exterior, como moi ben apuntaba Monteagudo en ese tempo morto, para por o 9-7. Boa continuidade de balón agora de Catalina cara Inés. 9-7 no electrónico. Movendo o balón esa primeira liña
do Balonmán Cangas con Sara, con Lara e con Sofía. E aí esa permuta recibe Sara para iniciar en a defensa agora do Cisne, levando superior ao lado dereito, novamente balón cara a su extremo dereito e vai a sacar, pois agora a exclusión é para Inés. Sí, non, por ese xesto de levar a perna un poquinho máis adiantada, non, a hora de pecharlle o espacio extremo. Bueno, esas accións que se sancionan dende categoría infantil ata categoría senior, algo moi habitual xa agora para protexer un poquinho máis, non, a eses xogadores e xogadoras que están na esquina. Miramos esa finta de Irene, moi ben agora o punto forte, faltou un poquinho máis de profundidade, non, que fora máis cerca desa zona de 9 metros, unha zona máis eficaz. Segunda exclusión po Cisne, non, agora? Sí, segunda exclusión xa do Cisne. Vamos a ver como resolve agora o Gaspo Ocide en Balonmán Cangas estes 2 minutos de superioridade numérica. Iniciando de izquierda cara a dereita, Sofía, finta de brazo e gol de Sofía Paz. O segundo gol para ela. Ahora de novo inferioridade do Cisne atacando. Catalina buscando un punto de apoyo. Atopou a Irene, vais a zafar da súa defensora. Irene con velocidade, o golazo de Irene Gai. Estábamos apuntando, sobre todo demandando yo dende aquí que ven agora esa trayectoria cara ao punto forte. Vemos aquí a Sara como pide abrir para xogar ese un para un directamente, porque tamén temos que decir que Estela nese extremo está de dulce. Quinto gol xa de Estela Bastón. Nese extremo dereito, 12-8 máis 4 para o Gaspo Occident Balonmán Cangas. Neste minuto 13. Aquí nestas categorías o alternar o dominio no electrónico tamén é habitual, Sí, que diferencias de moitos goles, bueno, neste caso temos 4, pero diferencias de moitos máis goles, 7, 8, se tornen e pasen a ser do outro conxunto tamén, Sara que recuperou ese balón, vai a iniciar agora de novo. Sara buscando esa penetración de Sofía de novo, boa parada agora de Antía. Segunda parada de Antía Lafuente. Que ten un bo maestro no banquillo, Sí. Temos que decir que ten un moi bo maestro. Teño que decir que un gran compañeiro, Tamén tuve a sorte de compartir vestuario con Toño, é un dos compañeiros que te gustaría ter sempre. Ese banco do Cisne que podía ser, vamos, foi no seu momento na pista do mellorciño que tivo o Cisne anos atrás. Outra perda de balón que ya notamos de novo Cisne Oma Arquitectura. Quinta perda de balón xa. Casi todas, por non decir todas, foron nos tramos nos que estuveron en inferioridade numérica. Cando tiveron ese pequeno problema, mientras miramos esa conexión de novo para conseguir o 13º tanto do Gaspo Occident Balonmán Cangas, e sí que lle pesan, non, esas exclusións, esas inferioridades o Cisne Oma Arquitectura. E aí ven Inés, que ven recuperada da inferioridade. O gol de Inés Casal, terceiro gol. Aí vai correndo Sara. Un cara a Sofía, apoiándose na súa pivote. E conseguindo o seu segundo gol María da Costa. Está conseguindo goles rápidos o Balonmán Cangas. Sí, que ademais tamén é algo moi característico, non, dos conxuntos de base do Cangas e do Dulceus, que ven agora Irene de novo nesa finta ao punto forte. Eu sigo sospeitando que hai xogadores ou xogadoras que teñen pinganillo, porque cada vez que pedimos algo, despois o fan, Igual dende o banco hai algún que nos está escoitando tomando nota. Ellos están dicindo, oye, mira que aí Charlie e Alberto Durán están comentando isto, vamos a probar. Sara novamente buscando con el lado derecho, apoyándose, buscando de nuevo esa finta, no un contra un, de nuevo balón que hay cara pivote, girando María, parada de Antía. Lo voy a ver, 7 metros. Que se disponga a lanzar de nuevo Sara Fernández. Ahí Sara no lanzamiento por fuera. O erro de Sara. El balón de nuevo para Cisne Oma Arquitectura. Inés Casal buscando esa finta en bote, apoyándose en Catalina. Girando Cata.
Carmen con Inés, con fuerza, buscando oco, atopó uno, e o gol de novo de Inés Casal. Cando son capaces de superar esa primeira liña de presión o Cisne, están atopando os ocos, Sí, porque ademais, ahora ese pequeno cambio tamén a nivel ofensivo e defensivo con esta 4-2, Están intentando que non lle cheguen os balóns ou que Sara non o faga tamén, que ven agora ese roubo de Carmen Picallo. Fantástico roubo de Carmen. Decíamos, ahora Inés está aproveitando moi ben ese espacio cara fora, está quedando aí un pouco entre 9 e 10 metros e lle está dificultando tamén as accións a defensa do Cangas, que ven esa man. O roubo aí de Lara, evitando que pudiera recibir Irene, porque se iba franca contra a portería. Sara buscando cara al lado dereito de novo, aí vai o lanzamento e a parada de Antía. Moi ben Antía aí tamén. Moi aguantou aí Antía. E lendo moi ben tamén o impulso da xogadora, non? Que saltou cara ese punto forte, cara ao centro da área. Desbaratou as opcións da xogadora atacante do Gaspo Occident Balonmán Cangas. Está recibiendo Irene de Costas, balón cara a Inés, vai a roubar, non consigue recuperarlo Inés, lanzamento e a parada de Ana Iglesias, en un lanzamento moi lonxe aí de Inés Casal. A cuarta parada xa de Ana Iglesias. Poñer o balón en movimento Catalina. Irene amagando, buscando zona de lanzamento, aí estaba buscando esa zona de lanzamento, pero novo golpe franco para o equipo de Cisne Oma Arquitectura. Vamos a ver agora, porque Inés pues xa son coñecedoras as xogadoras do Gaspo Occident Balonmán Cangas que ven ese pase aí pola espalda. ¡Qué lástima! Buen lanzamento aí de Sofía, efectivamente vai haber falta. Sí, por ese pase, ¿no? Porque a xogadora do Cisne non fixo, bueno, desequilibrou un pouquiño, ¿no? Pero non foi suficiente ese contacto para que non pudiera pasar de xeito correcto o balón, mentras miramos a Carmen Picallo. Aí Inés moveuse moi ben. Ven Irene buscando a zona de lanzamento de novo de Irene dende moi lonxe. E outra parada de Ana Iglesias, quinta parada xa para a porteira do Balonmán Cangas. Correndo o equipo de Morrazo. Sara va finta de brazo, habilitando de novo. E o gol de Estela Bastón, sexto gol xa da extremo dereito do Balonmán Cangas. Sara non é os goles que marca, que tamén, senón todo o que está generando agora mesmo para o seu equipo. Catalina, Carmen Picallo buscando esa penetración, buscando un apoyo novo. Ven aí a falta de novo de forza a Claudia. Ven de novo Carmen buscando apoyo. Irene queriendo zafarse de Lara. Está ahora moi pegada a Lara. Sabedora do perigo a xogadora do Cisne. Bo xiro aí de Inés Casal, balón a esquina. Que E ben. agora sí. Esos 2 minutos para Estela, non? Non? No agarrón previo sobre Inés, seguramente. Eso é. Os 2 minutos que son para María da Costa, pode ser? Sí. María, efectivamente. E o gol que ya notamos a Sofía Buceta. E vamos a ver agora como se xestiona o Cangas na súa primeira inferioridade do encontro. Sara aí, defensa 4-2 novamente. Llevando balón cara a esquina. Y Claudia con Sara, generando esa finta de Sara. Va a haber golpe franco, pasos, está en modalidad de esa acción. Un malevo gol. Voy a poner de nuevo balón en movimiento. Entramos nos últimos 5 minutos desta primeira metade. Recordamos, mentras miramos ese lanzamento, o gol. O gol de Noa. Esa extremo esquerda do Gaspo Occident Balonmán Cangas, decíamos, 25 minutos por parte. Ainda que os nosos compañeros que nos están mirando dende casa xa o saben, pero non está de máis recordarlo tampouco. Boa parada de novo de Ana. Ese lanzamento de Inés Casal, pero ese rexeite que pelexaba aí Paula. Que dá o balón o Balonmán Cangas. Donde que afinou un poquinho o tema das perdas do balón o Cisne Oma Arquitectura, enchufose un poquinho máis o partido, Sí, a verdad que sí. Porque, bueno, de momento sigue esa diferencia de 4 goles, non conseguiu romper o partido o Gaspo Occident Balonmán Cangas. Vamos a ver ahora que parecía aí esta intensidade, ainda que non pite o árbitro, sempre está moi ben, por parte das xogadoras e dos xogadores.
Balón a esquina, nuevamente Noa vai a buscar o lanzamento, supera aí a Antía. El segundo gol de Noa Otero nesta inferioridade do balón en Cangas. Que están aguantando moi ben as xogadoras do Cangas ese pase máis, continuando o balón cara aos extremos. A verdad que está dando resultado. Vamos a ver como vai esta nova defensa en inferioridade por parte das xogadoras do Morrazo. Inés Carmen buscando esa penetración, ven a defensa ahora de novo de Claudia. Carmen Picallo tamén o ano pasado ofreceunos estes lanzamentos dende fora, igual que Inés Casal. Estaría ben que probaran, non? A lanzar dende 9 metros. Ahí está Irene Gai. Que ten pinganillo seguro, eh? Esta sí que non se arruga. A parada de novo de Ana Iglesias. Séptima parada xa da porteira do Balomán Cangas. Posibilidade por ese gol número 18 no electrónico. Oye que se lle escapa o balón. Oye, antes de que sala pola línea de banda. Pero ahora máis intensa, non? Tamén a defensa do Cisne. Sí, ese 4-2 poñendo un poquinho máis en apretos as xogadoras do Balomán Cangas, sobre todo evitando que Sara esa que teña que, ou a que poida xerar máis perigo. Que ven aí. Que ven a parada de Antía. Parada fantástica, parada de Antía, quinta parada de Antía. Creo que vai haber exclusión, ese impacto na faciana da porteira. Sí, pero penso que lle deu primeiro na man, non? No tiro, Sí. ante o tiro de Claudia. E o que Esa era seguramente a consulta da... entre elas, Sí. porque, bueno, tamén as diferentes posicións no campo, as horas de según que accións as colexiadas poden xerarlle un pouco máis de duda, pero perfecto, non? Que paren o encontro, que falen, que determinen que non foi nada e que continúe esta primeira semifinal de categoría infantil femenino para que o Cisne de novo volva a por a diferencia de goles en 4. Irene moi apretada agora mesmiño, outra perda de balón do Cisne. Esta perda de balón, correndo e martillando aí Sara, conseguindo outro gol. O quinto xa para Sara tamén, 18-16, poñendo máis 6 agora mesmo. Aumentando a renda de goles, que vemos aí a Charlie tamén, o outro Charlie que temos no pabellón hoxe, ca cartulina do tempo morto, entendemos que para pedir, pois, ollo que tamén esta outra cosa que se dá en categoría infantil, que parece que non vai a haber ataque, resulta que despois hai 3 por cada equipo, Sí. Medio minuto dá para moitísimo, Novo golpe franco, vai a poñer o balón en movimento Catalina, recibindo Inés moi atrás, Irene zafándose da defensa de Sara, que dalle balón atrás, vai a pelexar, vai a recuperar o Cisne. Minuto 20 segundos para chegar ao descanso desta primeira semifinal. Inés Casal querendo conectar aí con Catalina, que ven aí como a pelexa, e vai a haber 7 metros porque pisou, invadiu o área primeiro Sara e despois tamén a atacante. E aí vai Irene no lanzamento de 7 metros. Vamos a ver que tal esta sorte para as xogadoras de Pontevedra, que ven aí e como celebra con rabia Irene. Bueno, presumimos que Charlie vai a pedir o tempo morto xa. Iniciando ataque, mira, dúas avanzadas contra Sara e o tempo morto que solicita agora o adestrador do Gaspo Occident Balomán Cangas. Imos a escoitar a Carlos Menduiña. Arriba tú, bien, vamos a hacer, Carla, ¿dónde está? Abierta aquí, abrimos el lado de Claudia, Sara, échate para atrás para dar línea de pase, si te siguen las dos, Sofi, atenta, si suben estas dos, ir aquí al medio, Claudia, si no, abres, soltamos a Sara, Sara, Sofi aquí fuerte y decides, si no hay el pase a, ¿dónde estás? Si no hay el pase a Sara, fíjate en Sofi sin parar aquí. Y a partir de ahí, repliegue cagando hostias para abajo. Verbas de Carlos Menduiña para estes derradeiros 45 segundos que restan antes do descanso. E en busca diso, dun gol, unha defensa probablemente, veremos se non hai un segundo ataque, cuidado. Exacto, porque ademais a precipitación, non, neste tipo de encontros e sobre todo nesta categoría o que pode presumir é que, bueno, que
que haxa máis de 2 ou 3 accións, pero me gusta como, según vamos subindo de categoría, os tempos mortos van afinando máis, non? Por dicirlo de alguna maneira. Ahora xa é dicirlle ás rapazas máis como teñen que responder, non? Perda de balón do Balonmán Cangas. Curioso, a defensa do Cisne unha arquitectura con 2 defensoras a Sara, cada vez que recibe, para evitar sobre todo que reciba moi adiante, que non teña unha saída cómoda. Catalina buscando aí, pedía o balón Inés que tiña o campo franco. Vai Carmen, lanzamento e golazo de Carmen Picallo. Que apuntábamos, non? Que dende fora tiña que soltarse un pouco máis, acaba de facelo, e ollo que quedan 10 segundos. Vaya finta en Siro, vai a haber golpe franco, ven a defensa de Catalina, vai a morrer aquí o partido. E Sara, a súa compañera, que non saque, efectivamente, está, quedou co balón para ter ese lanzamento directo que vai a executar Sofía Paz. E vamos a decir tamén, non, que neste tipo de categorías o normal, o lóxico, que normalmente este tipo de lanzamentos acaben entrando, porque por lo habitual sempre hai un xogador ou xogadora que a nivel físico é máis alto. Non é nada sinxelo para os porteiros desta categoría de ter este tipo de lanzamentos tampouco. Non, porque ao final sempre vai haber moita portería libre. E veremos como resposta agora Antía. É curioso, non o podemos ver na imaxen, pero Carlos Benduiña non quere mirar, Vai Sofía, lanzamento, peta na defensa. E vai o balón por fora para rematar con este 18-14 no electrónico, que deixa todo moi aberto, sobre todo vindo pois ese cambio defensivo que plantexou Miguel Monteagudo e o cambio tamén táctico a nivel ataque do equipo do Cisne. Sí, ademais comentábamoslo antes, non? Que ao Cisne lastraron un pouco as 2 exclusións que tuvo nesta primeira metade, ata que Irene non saliu da esquina e se puxo nesa primeira línea, como apuntabas, non se encontrou un poquinho máis cómodo. Iso fixo que non se despegaran do encontro, a verdad, porque nunca hubo un momento no que o Cangas, salvo ese 17-12 no que puido por ese 18-12 que non foi quen de facelo, e agora, bueno, volveron a reducir as diferencias. Momento de adestradores para dar as súas impresións, apuntaran un par de cousas e salir pola segunda parte. É momento para nós tamén para tomar un momentiño de aire. Voltamos un pouquiño antes de que comece a segunda parte. Ata agora. Con lo que ya sabíamos que iban a hacer. No entremos en su juego. Estáis yendo al 1 contra 1 y ahí son mejores. Nosotros somos mejores si nos movemos, si le damos anchura al campo, si jugamos hacia afuera. Cata, te está faltando un segundo ese pase, estás reteniendo. Ese bote no lo hagas. Aguantas, te mueves y pase a Irene, a Inés o a Carmen. Las primeras líneas que tenemos nosotros somos mejores jugadoras. Vamos a darle continuidad, vamos a hacer cruce, pase. Estáis abusando del bote y nos están defendiendo muy arriba. Para mí nos están haciendo por momentos una mixta y se lo estoy pidiendo al árbitro, pero es lo que hay. Vamos a jugar, nos da igual. Sofía, tenemos que aportar. Venga, somos pocas, tenemos la lesión de Laura, no hay más, pero está bien, está bien. ¿Os acordáis de la primera fase que perdíamos de 17 goles con este equipo? Vale. La mejora es evidente. Vamos a seguir así. Tenemos ahora una oportunidad. Primera parte perdimos de 4. Vamos a ganar en la segunda. Nos vamos a acercar. No pasa nada. Pero no le perdáis la cara al partido. Que está chulo, está bien. Vinimos a esto. No pasa nada. Paula, muy bien. Sofía, muy bien. Solo os pido una cosa. Que no le regalemos la salida a punto fuerte a su central. La salida a punto fuerte no. Que juegue con la mano izquierda. Que lleve el balón al otro lado. Pero aquí no. Vale, estáis muy planas y le estáis dejando jugar. Vale. Sara, Sabela, vamos a tener que salir en algún momento. No sé si haremos la 3-2-1 o seguimos con la 4-2. Pero está bien, está bien. Vamos a salir con ganas, pero que nadie baje los brazos, No pasa nada. Y mañana hay otro partido. Mañana hay otro partido. Tenemos otra oportunidad, ¿vale? Venga, va, gritamos. Sí se puede, Sí se puede. Venga, va, todos. Laura. ¡Cisne! No. Sí se puede. Sí se puede. ¡Sí se puede! ¡Sí se puede! ¡Sí se puede! ¡Sí se puede! La competir hasta el final, va.
venga, va. Pois imos collendo xa o noso posto aquí no pabillón Javi Díaz do Rosal para vivir esta segunda metade. Recordamos ao descanso ese 18-14 e novamente esas fermosas imaxes que nos están deixando os equipos co seu permiso, obviamente, entrando no vestiario, non? Esa nova experiencia que estamos tendo tamén nestas Final Fours para que a xente sepa tamén como se viven dentro dun vestuario no descanso un partido. Das experiencias inmersivas, non? Que teríamos que chamar agora de poder entrar, estar aí. E que bonito é saber como se viven tamén os descansos en diferentes categorías. Sí. Non? A pasión, a intensidade que se vivía nesa Final Four juvenil e, por la contra, eses nervios, esa tensión, non? Que temos en categoría infantil. Bien, ahí esa defensa de nuevo de Carmen Picayo, evitando esa penetración de Claudia. Balón cara ao lado esquerdo agora. Buscando esa penetración, moita forza aí de Sofía, sempre en cada acción de ataque. Primeiro foi no lado dereito, agora no lado esquerdo. Vai Sofía buscando cara fora, o lanzamento e o gol da xogadora do Gaspo Occident Balomán Cangas. Terceiro gol para ela. Poñendo 19-14, de novo máis 5 no electrónico. Vamos a ver
que é algo que diremos que ven agora, non? Catalina aí intentando superar ese pequeno golpe que levou a xogadora do Cisne. E decíamos, creo que agora é o momento tamén de falar, despois dos pequenos apuntes, non, que dixeron os diferentes adestradores, do fondo do armario. Non, porque este tipo de partidos que se mira así como un poquinho máis e se vive con un poquinho máis de tensión, vemos que o Cisne, por desgracia, porque hai unha rapaza que se lesionou, decía meu adestrador, no día de onte, é unha auténtica pena que non poida disputar o encontro. Entón vamos a ver como suplen, non, esa pequena falta, non, de xogadoras. E mentres mirábamos a primeira parada de Elena López na porta do Balonmán Cangas, onde hubo cambio a ese lanzamento de Sofí, que voltou a xogar nesa primeira línea. De novo optando por un sopivote. Ven Carmen Picallo buscando a penetración. Dúas xogadoras que teñen que interpoñerse no seu campo de acción para parala. Sí, ademais tamén moi ben agora esta proposta por parte de Miguel Monteagudo, porque mandar a Carmen aí vai supor que poda facer esas trayectorias como acaba de facer e obligarlle o Cangas a cerrarse moito máis con ela e que teña Inés ou Sofí moito máis espacio. Balón a esquina para Carmen, lanzamento e o gol de Carmen Picallo. O terceiro gol de novo para a xogadora de Cisne. Que ben. Vaya conexión que ben a buscou, atopouna. E o gol de Diana. A verá que ten moi ben traballado iso o Gaspo Occident Balonmán Cangas, porque saben a donde teñen que atacar e a súa compañera no pivote sempre se queda esperando, non? Por ese balón, por ese pase. Aí xiraba Catalina, quedaba sola, ven Inés Casal, ven esa man agora que aparece para evitar a penetración por parte de Claudia Malvido. Catalina con Inés, buscando a opción de lanzamento, buscaba aí esa penetración agora. Paula Romero, sin éxito. Iniciando de novo. Sofí, defendida muy arriba. Ahí por Estela. Novo ataque, Catalina vai a poñer o balón en movimento, vai a recibir Sofí, vai a buscar opción de lanzamento, lanza Sofí. E outra parada de novo de Elena López. Segunda parada, buscando un lanzamento longo. Erro ahora nesa acción de ataque do Gaspo Occident Balonmán Cangas. Así que non lle deu nin tempo a cámara, non? A collela casi. E agora a defensa do Cangas que sigue pondo en dificultades, pero que ven agora Inés aproveitando todos eses espacios. Tienen que ser un poquinho máis insistentes aí en coller ese balón en carreira sempre. O gol de novo do Cisne. E vai a iniciar ataque de novo o Gaspo Occident Balonmán Cangas con Sara dentro do centro, buscando aplanar nese lado esquerdo. Ven o lanzamento, a penetración, de novo gol de Sofía Paz. Con potencia Sofía, cuarto gol de Sofía Paz. Y vemos ao delegado, Antonio Lafuente sobre Antía. Ven aí o xiro de Irene, gol de Irene Gai. Séptimo gol e vai a sacar os 2 minutos. Esa finta, ese golpe na faciana sobre de Irene de Diana. E tamén é a segunda exclusión por parte do Balonmán Cangas. Poñendo 21-17, voltando esa distancia aos 4 goles. E vamos a ver agora, porque tamén lle costou, non? Na primeira metade esa exclusión. Eu faría un cambio agora para que non sexa Sara quen ten que iniciar. Uepa! Intensidade que volve a ir de novo Claudia Malvido. Decía, o mellor Sara que pase de vez en cuando o lateral para que non sexa sempre a que ten que iniciar. Ainda que é unha xogadora inteligentísima. Que ven agora como saltou ese pase cara Estela. E de novo, outro novo tanto da zurda, da talentosa zurda do Gaspo Occident Balonmán Cangas. Séptima. Y ahí está Catalina buscando esa acción. Invasión de área de Catalina. Cambio no marco, porque agora entrou a portería Elena. Sí, esa é a terceira parada de Elena. Porteira que disputou o Campeonato de España. Ahí está buscando nuevamente esa penetración, o balón que se vai a ir fora. Esa penetración que buscaba de novo Sofía Paz.
Agora se trasladou cara ese cambio de laterais entre Sofía Que ben. e Claudia, que ben se anticipou Irene Gai. Ben Irene na contra, domando ese balón que se volveu pelota saltarina e aínda así consigue domalo. E o 8º gol de Irene Gai, volvendo a distancia de novo. Para seguir reducindo, non, ese tanteador para por eses 4 Catro. goles de diferencia, que parece que non é capaz o Gaspo de Balonmán Cangas de por máis durante máis tempo, non? Que ben a pelexou aí Catalina, pero tiña o balón xa adaptado. A xogadora do Balonmán Cangas. Sara querendo zafarse de Catalina. Ben Sara, querese levantar, Que que ben. ben ese pase fantástico. Vaya conexión coa pivote. Con María da Costa vai a ver 7 metros. E vai Estela o lanzamento. Vamos a ver aí. De novo a sorte de 7 metros. Un de 2, ¿no? Porque anterior fallado Sara. Sí. E o lanzara por fora. Moi ben Estela aí. Vamos a ver como continúa este novo ataque do Cisne en Arquitectura. Iniciando ataque de novo dende o lado esquerdo. A perda de balón vai a ser agora do Balonmán Cangas. Ben a defensa do Cisne. E correndo de novo. Temos que decir que Mendu aprendeu de Mendu tamén, eh? Todo que na casa. Porque ahora estaba mirando moi clara unha acción que tiñan, estaba dicindo as súas xogadoras para que votaban, non? Porque ralentizaban tanto esa subida de balón, e que ven agora encontrando ese espacio polo flanco esquerdo para por ese 24-18 no marcador, minuto 7,5 desta segunda metade da primeira semifinal que vamos a vivir hoxe aquí no pabellón Javi Díaz do Rosal. Inés querendo zafarse, querendo correr e buscar ese carreiro, pero aí está Sara poniendo moitísimas dificultades. Aí ataque do Cisne. Sofía pedindo distancia para poder engatillar. Vai a roubar aí Sara. Estivo máis atenta que Inés. E outra perda de balón de novo do Cisne. Son 9 perdas de balón aí xa do Cisne. Decíamos, non, que tamén nesta categoría é algo moi habitual. E máis, se lle sumamos o componente de Final Four. Bueno, pero eu creo que nerviosa Estela non está, eh? No. Unha pasada, saiu o 9º gol de Estela, variando os lanzamentos, corto, longo, este agora mesmiño na escuadra espectacular. Está apuntando, xa apuntalando, que ven agora Ai, Irene que nese ben. reverso, eh? Vaya reverso de Irene maravilloso. Pois mira, a batalla das zurdas, 9º gol tamén de Irene Gai. Pois toda unha declaración de intencións. 25-19 que impera no electrónico. Vamos a ver agora este novo ataque por parte de Gaspo Occidente Balonmán Cangas. Ben, aí Carmen nesa defensa fantástica sobre Sofía Paz. De novo Sofía buscándose 2 para 2, que ben se anticipou Irene novamente. Ben Irene na contra, e o gol de Irene Gai. Ese 25-20, gol, 20º gol das xogadoras da cidade de Olerez. Bueno, todo isto decíamos, apuntamos na primeira metade que estas diferencias de goles en categorías infantiles hai que collelas con pinzas, eh? Sí. Está oscilando agora esa diferencia sempre entre 4 e 6. A prol do Balonmán Cangas sempre, pero unha acción como esta, por exemplo, agora ese roubo de Irene, que son das que suma máis 2 e a veces nestas categorías máis 3, eh? Pero aí está Sara querendo calar bocas. O golpe franco que lle forza aí a defensa do Cisne Arquitectura. Están enchufadísimas as xogadoras do Cisne porque ademais están pedindo pasos, facendo faltas, que ven agora ese roubo. Inés, que ben se anticipou Inés. Está vendo, están comenzando a aparecer eses impares agora. Primeiro, antes foi por parte de Irene, agora por parte de Inés, forzándolle esas perdas de balón ao Balonmán Cangas. Catalina novamente recibindo Irene Gais, perseguida, amarrada e agarrada por Claudia. Iniciando de novo, ben Inés, para Irene, que está recibindo de parada, está lle costando un pouquiño máis, querendo conectar aí coa súa compañera Catalina. Ben na contra, ben a coller Sara, e o gol
de Sara Fernández, sexto gol de Sara. Que se decíamos antes que os goles de ese roubo como que fixo Irene valen dous, estes goles cando estás tamén un pouco atascado en ataque, despois de unha boa defensa tamén valen doble, Está golpe franco, reforza de nuevo Sara sobre Inés. Catalina poniendo balón en movimiento. Inés recibiendo de nuevo muy atrás y de parado. Otra vez Irene Gay. Perdiendo eficacia ahí o ataque do Cisne cada vez que Irene recibe de parado. Sí, é un pouco o hándicap que están tendo agora nesta segunda metade, o non atopar non esas solucións, algo que tamén apuntábamos ao inicio do encontro, que non estaban recibindo en carreira, que lle estaba costando un pouquiño, agora no momento que están facendo, a verdad que lle puxeron bastantes problemas as xogadoras do Cangas. Que ben Carmen, vaya finta de Carmen e o gol de Carmen Picallo. Non se queren despegar as xogadoras de Pontevedra do encontro. Vamos a ver ese pequeno cambio de novo. Irene e Inés Casal arriba nese 4-2. Pues variando, ese 4-2 antes doulle bastante rendemento. Antes eran Paula e Catalina que facían ese... ¡Ay, que vaya roubo! Vaya roubo de Irene, como lle roubou a carteira aí. Vaya finta de Irene na contra e o gol de Irene. E como se parou, como mirou que viña por detrás para defenderla Sofía. Esa finta cara ao punto forte, esa parada e ese gol 26-22 de novo, diferencia de 4. Atacando de nuevo, poniendo a directa. Ven a defensa ahí de Sofía. Balón atrás para Sara. Ordenando de nuevo, encarando ahí a Inés. Balón cara ao lado dereito. Consiguió domar Estela. Vain a roubar de nuevo a Inés Bastón. Correndo aí Carmen para Inés Bastón na contra. Ven Inés de novo. E outro gol do Cisne Oma Arquitectura. E ten que pedir o tempo morto Carlos Menduiña porque vai a cambio defensivo do Cisne, Charlie. Sí, vamos a ver, vamos a escoitar a ver a que dice o outro Charlie do partido. No pasa nada, seguimos igual. No bajamos el ritmo en ningún momento. Bien, Sofi, te quedas, descansa, descansa. Te estás volviendo loca, no estás atacando donde tienes que atacar. Claudia, defiendes aquí, vas lateral derecho. Lara, defiendes arriba aquí, vas lateral izquierdo. Por favor, si está Inés en el avanzado, abrimos, soltamos al otro lado y tenemos la calle 1-2 para atacar fuerte ahí. Fuerte. Bien, a partir de ahí, ahora, abrimos aquí y a partir de ahí llevamos balón al otro lado. Y en defensa, activas y tocando en todo momento. No podemos bajar el ritmo. Verbas ahí de Charlie, de Carlos Menduña. Apelando de nuevo a ese éxito que ya estaba dando, sobre todo en la primera parte, iniciar dende o lado esquerdo, aperturar o campo do lado esquerdo para levar o balón a Estela que sigue estando de dulce. Sí, porque ademais está encontrando tamén moi boas opcións para finalizar. Bueno, tamén Carlos detectando, non, Charlie? Que neste caso, bueno, estaba un pouquiño cansada aí Sofía, que non estaba tomando as mellores decisións. Aproveitou tamén para facer un par de cambios a nivel defensivo. Bueno, sigue con esta 4-2, non? Dicíndolle que, como ben apuntabas, Alberto, gañen de esquerda a dereita, non? Para aproveitar aquí a calle 1-2 e, sobre todo, pues, para seguir aproveitando a súa mellor xogadora. Boa man aí de novo de Inés, poniendo en apuros aí o ataque do Balomán Cangas, esa defensa 4-2. Buscando esa penetración, penetrando, consiguiendo gol agora Claudia Malvido. Está tendo problemas aí nese carreiro 1-2 o Cisne a hora de defendelo. E está aproveitando moi ben o Balomán Cangas. Claro, porque ademais é un problema, porque se defenden a lateral, ten todo o espacio do mundo Sofía, e se non o fai, perdón, Sofía non, a xogadora que estaba Claro, estaba Claudia. Que estaba Claudia aí, e decíamos que senón, pois, eses balóns que poden ir cara a Estela, pois, tamén é un doble perigo, non? Por iso, Charlie estaba apuntando a ese tipo de ataques, pero estánse enfrascando en ir contra as defensoras do 4-2, Iso facilita moito os roubos de balón, que ven agora Sara con ese amago. Que ben o fixo, pero aí entre Irene e Inés, poñendo en apretos agora a defensa do Cisne o Balomán Cangas. Balón a esquina, ven de novo Estela, golazo. Golazo da zurda do Balomán Cangas, 10º gol de novo. Agora Estela martillando. Sí, que non é nada sinxelo
parar ese tipo de lanzamientos, ¿no? Por la variabilidad que apuntabas antes también, Alberto, que ben está xogando ahora o Cisne, Sí, atopando moito movimento, sobre todo nesa segunda liña, evitando ou abrindo ocos na liña de 6 metros para, iso, no momento que se poida superar o primeiro 1 contra 1, atopar o carreiro libre. E ademais iso lles está dando tamén moitísima forza atrás, non? Ahora vemos aí ese, pasa que claro, se temos a Claudia Malvido que está de dulce, neste tipo de accións que leva dúas internadas por ese espacio 1 e 2, é un pouco máis complicado tamén. Sí, está tendo o problema de que Sofí está chegando tarde a ese cambio de pivote. Que ben o cruce, que ben o xogo do Cisne, uma arquitectura ahora entre Catalina e Carme Picallo, quinto gol de Carmen, aportando e poñendo 29-25. Quedan derradeiros 5 minutos para chegar ao final desta primeira semifinal da fin de semana. Claudia nuevamente con Estela, recibiendo casilla rouba aí Inés, buscando Sara, conectando coa súa pivote, parou una Antía, pero vai haber 7 metros. Está un pouco desaparecida, non, Sara? Pero que delicia, non, mirar como fai xogar as súas compañeiras. Balón o pau de Estela, vai recuperar o seu propio rexeite. Vai haber balón para Balón Cangas. Un de 3, non? En 7 metros leva o Cangas. Sí. Un fora, un o pau e outro a rede. Variabilidade. Aí está topando o carril de novo Claudia, balón o pau. E vai a ser balón para o Cisne. Vamos a ver agora, non? Ese novo ataque como de novo vai Sofí cara a liña de 6 metros, Carmen, Inés e Irene por fora, que isto tamén lle deu moito resultado no final da primeira metade, Sí, optando de novo por eses dous pivotes, eses dous apoios entre líneas. Con Catalina aí buscando que ven as costas, e o gol de Inés, que ven ese pase de Irene cara a Inés. E o oitavo gol de Inés Casal. E de novo esa renda acurtándose, non? Nese 29-26. Que bonito está o partido, que bonita esta primeira semifinal que estamos a vivir hoxe aquí. Sobre todo dunha categoría que nos dá moitísimas alegrías sempre, Buscando de novo ataque, Claudia con ese carreiro libre, buscando de novo lanzamento, vai sair fora. Ben, chegou agora Sofí. Na defensa, pronta sobre Claudia. Vamos a ver como xogan este 2 para 2. De novo aí, ollo que Estela ten o brazo preparado, Claudia que ven evitado aí ese impar novamente para que poida recibir Sara. Balón a esquina e polo corto consigue superar a xogadora do Gaspo Occident Balomán Cangas. Segundo gol para Lara Gallego. Catalina con Inés zafándose da súa defensora, chega a segunda axuda, vai haber golpe franco. Vamos a notar esa parada, Elena, como se estirou para chegar. Vai a ser balón de novo para o Cisne Oma Arquitectura. Era momento de que Inés lanzara de fora, Sí. Sigue Irene recibiendo con velocidade. Irene saindo, toca porteira e outro gol de Irene Gai. 12º gol da zurda do Lérez. Aquí buscando respuesta, bien Sara, finta tras finta. Venga, defensa agora de Sofí sobre Sara, evitando que pudiera engatillar. Vai novamente Sara, balón cara al lado izquierdo, escapa sello balón aí a Sofía Paz, balón na esquina. Madre mía, que golazo. Desde aquí podemos verlo ben, botou dentro, botou pola parte interior da liña. Ese golazo. O tempo morto que pide agora Miguel Monteagudo. Con ese 31-27 no electrónico. Para amarrar un derradeiro tempo morto que lle queden para esos 5 últimos minutos. Escoitamos o adestrador do Cisne. Sofía, te metes en el lateral, circula Carmen, cruce, pase directo a Carmen. 6-7, atraemos la atención, cuidado de Irene y finaliza Carmen. Cata, en el lado de Carmen, circula, hacéis el pinte y el balón. Abre el campo, la hacemos ahora. Y colocas en el lateral, no participas. Quedan 7 minutos. 7 minutos a tope, va.
lágrimas ahí de Miguel Monteagudo, tratando bueno, un poquinho con esa pizarra, conseguir gol nesta primeira acción despois do tempo morto para tratar de achegarse novamente a 3 goles e meterlle o medo no corpo ao Gaspo Accident Balonmán Cangas. Eu quedome co de 6-7, Sí, Foi outra a- nomenclatura que temos que anotar no libro de curiosidades da Final Four, Como se nota tamén que é necesario adecuar o mensaje a quen lle falas, Os rapaces están aquí co tema de 6-7, bro, e todas estas historias, e os entrenadores temos que adaptarnos a iso tamén. Vai Sofí, levántase Sofí, Que ben. lanzamento, golazo de Sofí. Moi ben aí Sofí nese lanzamento. Bueno, Cisne que non se chega a despegar de todo o encontro, No, oye, porque estes ritmos de vir de menos a máis. E agora ven a outra Sofi, a do Balonmán Cangas, vai a sacar uns 7 metros, e veremos se hai algo máis, sí. Pois a segunda exclusión de Sofí Rodríguez. E chegou aí un pouquiño tarde, non, nesa acción, e, bueno, ese pequeño toque. E de novo Estela o lanzamento, non lle temblo o pulso. Ahí Estela, diante de la Antía La Fuente. Ahí Estela Armando, superando a Antía. 11º gol de Estela Bastón. Vamos a entrar agora nos derradeiros 5 minutos. Aquí xa que pode ser algo que ven agora Inés indo cara fora, non? Esa pizarra que sí que estaba funcionando por parte de Miguel Monteagudo. Vamos a ver como continúa este ataque do Cisne. Ben Inés asumindo. Quería conectar con Irene e se desdoblara e topara o oco para la defensa do Cisne. Inés, nuevamente Catalina recibiendo de costas. Ven aí de novo a defensa de Claudia. Catalina con Carmen saindo cara fora, que ben sai Carmen, lanzamento e o gol de Carmen Picallo. Como se nota que xa están moito máis soltas, moito máis tranquilas as xogadoras, porque demandábamos isto de Carmen, non? Ao principio do encontro, que ven agora Estela que vai cara ao centro. Sigue, suma e sigue. Asumindo, pedindo. E hai que, bueno, controlar ya a tensión, a Estela. Sí, porque se lle mira moi tranquila, a verdad. Sí, non sei se estarán 8-12 ou incluso menos, porque hai que revisar ya. Inés, recibiendo de novo Catalina, xirando, que ven encadeados eses cruces. Carmen gañando as costas a Inés, fantástica, ven axuda de Diana. Boa acción defensiva, van a haber 2 minutos por ese golpeo. Recordamos que esos intentos de robo teñen que ser barrendo o balón de esquerda a dereita, de dereita a esquerda, pero nunca de arriba a baixo. Creo que sanciona a colexiada neste caso. Os 2 minutos son para Claudia, buscando Inés esa acción con Catalina nuevamente recuperando balón. Irene, Carmen con Carreiro libre, Catalina nuevamente, Carmen con Inés, balón a esquina, vais a atrever Sofía, parada, de Elena. Vaya contra, e o erro no pase. Bola extra para o Cisne para tratar de achegarse novamente, poñerse a 3 goles. Volvemos a decir, o Cisne en todo momento, pouco a pouco, sen deixar de loitar, está percutindo no partido, non deixa de atacar, non deixa de querer gañar. E vamos a ver agora porque está nesta nova inferioridade que tampouco lle viu nada ben o Cangas, Inés, Irene con espacio, levántase Irene, a man que saca Elena. Vaya paradón agora da compañeira, entre compañeiras, non? De selección, integrantes da selección infantil feminina deste ano. Que acadaron o 4º posto no Cesa de Blanes, que xa se coñecen un pouco. Vamos a ver agora aí a Estela de novo. Toca, conseguiu tocar a Antía, elevar o balón o Pau. Novamente, opción do Cisne. Van caindo 2 minutos, ven Inés con espacio, vai buscar ese lanzamento. ¡Qué golazo! ¡Qué golazo de Inés Casal! Que o estábamos demandando tamén dende aquí, que se atrevera a lanzar un poquinho máis desde fora porque ten un brazo envidiable. De Casta lle ven o galgo tamén. Iba a dicir eu, que estas porterías tamén as coñecía bastante ben, Aí está, buscando ese xiro, ese lanzamento. Boa defensa agora do Cisne, aproveitando esa superioridade, querendo xerarlle erros aí o Balonmán Cangas. Sara asumindo e pedindo, vai buscar esa opción de levarlle o balón a Sofi. Vai Sofía, balón para Estela, ven a defensa, moi atrás, levándolle, recibindo atrás Sara.
De novo Sofía, zafándose Sara, topando Carreiro, vaya finta e o golazo. Golazo de Sara Fernández. Que fixo unha boísima finta, o punto forte para salir non das intencións aí de Sofía e de Catalina. Para por nestes derradeiros 2 minutos e medio, ese máis 4 no marcador. Escapa ese balón aí a Inés. Restan pouquiño máis de 2 minutos, 34-30 no electrónico. Oi, como arrubou a Inés! ¡Qué golazo! Gol de Inés Casal. Si é o que a sigue, consigue, o que cree, consigue e cumple. E poñendo 34-31, poñéndolle pementa a esta semifinal. Qué bonito está. Ahora é o momento tamén das xogadoras valientes, Estela Pasos, vaya defensa do Cisne. Oportunidade, pide tempo morto. Miguel Monteagudo, restanlle menos de 2 minutos a esta semifinal e Miguel quere poñerlle toda a carne no asador e tratar de elevar o partido ao total da emoción. Imos a escoitar ao adestrador do Cisne. Pero hacéis el cruce aquí, arrastrados por ahí. Dos, aquí, cambio, zigzag, cruce y cruce. Una jugada. Vamos a por el gol. Vale. Vamos a por el gol. Regalamos los extremos. Que no juegue la central. Va, hijo. Va, sí se puede. Pues nuevamente, vamos a tirar de ese 6-7, ese cruce máis cruce, como ven apuntaba ahora aí Miguel Monteagudo. Vamos a ver que ya está, antes, as 2 opcións anteriores, doulle bo rédito, e veremos a ver si é quen de sacarlle un gol rápido agora ao Cisne Oma Arquitectura e poñerse a 2. A ter que sacar dende máis atrás, sí. vai a ser Catalina quen poña o balón en movimento para iniciar o ataque ao Cisne Oma Arquitectura. Ahí está Catalina con Inés, Sofía, defensa moi arriba do equipo do Balonmán Cangas. Ven ese primeiro cruce, Irene Gai, Carme desdoblando, Irene zafándose da súa defensora, Carmen que se quedaba sola, que ben chegou aí na axuda maravillosa Sofía Paz. Que leu perfectamente como se iba a levar a cabo a xogada. E ollo porque, bueno, quedan xa minuto e 20 segundos. Ollo que acaba de levar un golpe Inés sen querer contra a pista. Sí, ¿no? vais a levantar. Digo, colexiadas, que non hai nada. Resta pouquiño máis de un minuto. 31 para o Cisne, 34 Balonmán Cangas. Inés Casal ven a defensa do Balonmán Cangas aí sin forzar as faltas. Catalina, novamente Irene Gai querendo zafarse. Balón para Carmen, enganchando aí moi ben. Ven Catalina, para Carreiro libre, o gol de Catalina. E agora que Miguel Monteagudo lle dice ás súas pupilas que suban a defensa, isto pode ser unha bendición ou xa que o partido acabe de decantarse por completo, Sara, Claudia, balón a esquina, estaba sola a súa compañeira na esquina, Lara, vai a haber 7 metros ese derradeiro contacto final de Sofía, ainda que a parada estaba de Antía La Fuente, pero ese contacto final de Sofía no lanzamento de Lara, que vai a levar a Estela aos 7 metros e que pode ser a puntilla. Mira, sí, adiantou P P. por la línea, tantas veces ocurre, El balón que se vai a poñer en movimento. Ollo que quedan 20 segundos. Correndo Cisne, non lle vai a dar tempo, Cisne vai se quedar sin tempo, unha lástima. Sofía buscando un pase, ven aí a defensa de novo de Claudia. Carmen, buscando de novo Inés, Irene vai a rematar o partido, quedan 5 segundinos, Irene quería levantarse, escapase o balón, queda o balón aí a Estela, quere correr o Balonmán Cangas, balón para Sara, remata aquí o partido con ese 34-32, emoción ata o derradeiro segundo, Charlie. Qué bonito ver como as rapazas do Cangas non se creían aí. Sí, non se decataran de que rematara o partido, Que sonara chicharra. Hai que decir que foi un partido precioso, un partido moi serio para a categoría infantil. Unha pena, non? O Cisne lastroulles esas pérdidas de balón durante todo o encontro, sobre todo a pouca mobilidade da primeira liña en diferentes tramos do encontro, porque polo demais foi algo espectacular. Partido fermoso, sí, o que acabamos de vivir.
con diferentes, sobre todo con moita variedade táctica. Gustoume moitísimo cando, bueno, pues esa defensa 4-2 do Cisne, unha arquitectura plantexada por Miguel Monteagudo, empezou a meter en problemas esa primeira línea, sobre todo buscando afastar a Sara, que era que estaba xenerando todo o perigo nos primeiros 10 minutos da primeira parte, porque ela sola era capaz de xerar espacios ocos para as súas compañeras, e como foron quen de evitar esa circulación tan sinxela de balón do Balonmán Cangas. Sí, cortocircuitaron e sobre todo fixeron que Sara desaparecera durante un tempo do encontro, e iso fixo que esas alternancias no marcador non foran tan, ou o Cangas non fora quen de romper o partido tan rápido, non? A partir de aí quero facer un apunte e quero resaltar a deportividade de Miguel Monteagudo na última acción, porque díxolle a colexada que estaba ben pitado ese 7 metros, que non todo o mundo fai na última acción, que ademais para a colexada é todo un reforzo a decisión que acaba de tomar, porque non é nada sinxelo con un 34-32 pitar un penalti nese momento, e moi ben por parte do adestador do Cisne de recoñecer o acerto, mentras estamos mirando imaxes sobreimpresionadas que se viviron durante o encontro, e vemos aí na outra pantalla a celebración do Cangas, que, bueno, mañán hai partido da Sobal, igual media marea se desplaza hasta aquí. Vais a ter que dividir, Vais a ter que dividir, xa non é a primeira vez que ocurre, que se acaban dividindo, e xa nos tocou, non sei se foi o ano pasado, foi un par de anos, partido que se tiveran que desplazar moita marea fora Santander e de volta pararan na Coruña, en Culleredo, e de repente apareceu aquel pabellón cheo. Podemos agardar tamén a que todo o mundo poida celebrar esa foto protocolaria de xogadoras con afeccionados, e tamén a que Katy poida recuperar ou poida recoller impresións das protagonistas. E como xa sei que Katy me vai a pedir datos e estadísticas, pois aquí vai, Katy. Inés Casal con 10 goles, Carmen Picallo con 6, Irene Gai, a zurda do Lérez con 12, e no lado azul, no lado do Balonmán Cangas, tamén os 12 goles da zurda de Estela Bastón, que hai que medirlle tamén esa tensión, como dicía Charlie, a ver como é de nerviosa, 12 goles de Inés Bastón, 7 de Sara, os 4 de Sofía, e as 7 paradas de cada unha das porteiras, que hai que destacar, 14 paradas nesa porta do Gaspo Occident Balonmán Cangas. Sí, agardamos, como non, que fan esa protocolaria foto, faltaría máis, da afección e xogadoras do Balonmán Cangas. A tedes sobreimpresionada, mentras seguides mirando a repetición de máis xogadas deste partido. E recordamos que agora esta segunda semifinal que enfrontarás a mirades por aí quecendo as xogadoras do Línea 21 e o Balonmán Porriño nesta segunda semifinal da categoría infantil femenino. Quedarán para a tarde no turno das 4:30 e das 8:30 semifinais masculinas. Tedes a celebración agardando Katy recollendo xa protagonistas, e aí temos a zurda. Katy aproveita, toca allí o collelle da muñeca, a mirar como ten a tensión, as pulsacións, porque en ningún momento demostrou nerviosismo a boa de Estela Bastón. 12 goles, Estela. Katy, deixámoste, toda túa. Sí, moitísimas grazas, Alberto. Bueno, Estela, primeiro de todo, noraboa, porque mira, que estaba me contando Alberto, primeiro, felicidades polo partido e polo teu auténtico partidazo, Muchísimas gracias, la verdad, Mira, díxome Alberto tamén que te collera da man, no teu caso eu son diestra, vale? Teño que ver as dudas para ver se sigues nerviosa. Nada, seguimos con 0 pulsacións aquí, tranquilísima, rapaza, super ben, non? Sí, obviamente, ahí con ganas. Y sí, a por todo. ¿Cómo te sentiste en el partido? A ver, Estela, contanos. Pues la verdad bastante bien, porque yo tenía esperanzas de ganar y pues ganamos. Estás súper feliz de que estás máis nerviosa falando aquí conmigo que no partido. Pues yo creo que sí. Contanos, que esperas deste partido que se vai xogar agora e que equipo che gustaría ter na final? Temos en conta que o Línea 21 ven de plata, entón en Liga non xogastes contra elas. Sí.
Pues yo creo que va a ganar ese equipo, Porriño, y pues bueno, no sé si podremos ganar contra él, pero yo creo que tengo esperanzas de ganar. Pois esa actitude, Estela, así que moitísimas, bueno, noraboa de novo e aproveita a seguir disfrutando co equipo. Muchísimas gracias. Continuamos agora coa segunda semifinal desta Final Four, neste caso infantil feminina. Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.